Un día como hoxe, donde vai ser investido o presidente Mariano Rajoy, volvemos a estar na rúa, como todos os xoves desde hai máis de 2 anos, para demandar o indulto de Carlos Serafín. Un indulto que nos parece xusto, un indulto que é necesario e un indulto que debería ser inminente. No ano 2008 se fixo unha folga do transporte, unha folga legal, e eles por participar nun piquete legal, informativo, foron condenados a 3 anos de cadea. Parécenos que é unha medida abusiva, unha medida que ven a revelar o carácter de clase por parte do Estado e que o único que pretende castigar é o movimento sindical, o movimento combativo. E nós, como sindicato de clase nacionalista, o que vimos de manifestar é que non nos vamos a rendir. Vamos a seguir estando na rúa un xoves sí e outro xoves tamén para demandar a súa liberdade. Nos parece bastante penoso que por parte do goberno se indulte a corruptos, a delincuentes de verdad, delincuentes de guante blanco, mentre a dos traballadores honrados, e repito, honrados con mayúsculas, que o único delito que son é defender os seus dereitos e os das súas familias e tamén da clase traballadora en xeral, sean condenados a cadea. Polo tanto, dende a CIGA manifestamos que públicamente que vamos a seguir na rúa día sí e día tamén e non vamos a permitir que os nosos compañeros entren en prisión.